Bueno, rapazada, outro capítulo máis do Xa cho dixen, con Laura Franco, un placer, a verdade. Moitas gracias. Outro día, a verdade que era algo que che quería comentar, non sei se ti notaches, pero eu a veces noto como que o Instagram, cando non interactúas cunha persona, de repente é como se deixaras de seguila e deixas de ver contido dela, non? É a verdade, facía tempo que non vía así moita cousa túa, e outro día aí no Poleiro, pois fomos ao concerto de Toñito e vin o cartel da túa actuación, non sabía que estabas facendo monólogos e cousas destas. Ella é humorista. Hoxe comprobaremos que, como di ela, non todo o mundo vale pa facer gracias. Non, máis vale caer en gracia que ser gracioso. Sí, pero bueno, ese é outro aspecto da vida máis que o tema do humor, non? Pero bueno, vamos a retrotraer un pouco. Cando empezaches con tema das redes? Na pandemia? Por qué? Primeira parte, Déjame. Laura Franco, ou segunda parte, Laura Franco, claro, porque isto, eu empecé nas redes, debe de haber 4 ou 5 anos, e as redes me levaron á tele, e eu continuei isto, pero freneino porque veu unha diabetes, la maternidade, la mano negra, un montón de circunstancias, entonces me fun de todos os focos, e agora volví máis seguro de mí mesma. Pois igual por eso eu te debín claro, non é que Instagram non che enseñara o que eu facía, é que eu non facía directamente. Me fun dos focos e agora decidí. Home, non lo ves. Maravilla, non? Moi ben. Maravilla. Pois nada, eso, que contanos un pouco de por qué, que che bueno, que che axudou ou que de que che sirveu o tema das redes, aparte de conocer xente, que supoño que... Sí, e as redes ao final moven o mundo, sirveche dun montón de cousas. A primeira vez que eu empecé nas redes sociales, acabei traballando 2 temporadas na Televisión de Galicia dun programa que era o Fun polo aire, e xa me levaron a traballar. As redes sociales me deron un traballo. E o que me están dando agora xa o ves, estou aquí porque me colle de camiño a un monólogo que facer humor co complicado que é, e aí acabas, porque tes 2 opcións cando a xente empeza a conocerche, aproveitalo ou non. Da primeira vez eu decidín que non, porque me minaron tamén moito a moral e eu me deixei minar, pero desta vez que ven colla como moi ruda, decido coller o segundo camiño, e o segundo camiño é enfrentarte con un millor ou peor humor. Pero deixaches porque traballabas nunha residencia, non? Traballaba nunha residencia, e teño unha... Deixei a residencia? Non, pedí unha excedencia. Estou de excedencia, sí. E aonde me leve o vento unha hoja. Moi ben, moi ben. Eu tamén traballei unha época, eu son auxiliar de enfermería, e aparte das ambulancias e, bueno, traballei un tempo nunha residencia, e outro día falaba un pouco tamén con Ana Geitos, a filla de Toñito, do gratificante que é ese traballo, e duro á vez. E gratificante. Porque isto... Xa, non estábamos falando de cartas. Na residencia se xa, bueno, sí, pero ti traballas gratis. Non, evidentemente. Spoiler, eu non. Por eso non continuei. A residencia está moi ben, é moi vocacional, é moi necesaria as persoas como a nós, que somos altruistas, porque eso é altruismo, traballar en unha residencia, pero se ti tes bocas que comen de ti ou facturas que pagar, la residencia non é el camino. Entonces, polo menos momentaneamente, e se eu teño que chegar aí outra vez, o farei abrazando ese traballo, porque entrei en el amando ese traballo e o sigo amando, pero non che dá económicamente a estabilidade que che dan as redes saciando mucho menos, porque é unha residencia sacrificada, e as miñas compañeiras están sacrificando para sacar unha residencia adiante. Entón, que eu cobre o mismo en unha hora dicindo unha tontería, que en un mes xente que quita os nosos maiores adiante, me parece canto menos cuestionable e indignante, e de decir aquí diante dunha cámara. Sí, a ver, non sei agora, e a residencia na que eu estaba era privada, pequena, entonces, bueno, o sueldo daquela non distaba moito do que eran as ambulancias, que ese tamén sería outro foco para falar, non? Pero sí que sei que os das ambulancias sí que melloraron bastante. Non sei o tema das residencias, como pode estar... Non me consta que se mellorara nada, e eu teño a teoría de que é porque é un traballo de mulleres, porque non é residencias, os coidados en general están mal pagados, e é porque é un traballo feminizado. A maior parte das situacións de a domicilio, de educadores infantiles, de residencias, son mulleres.
Si fora un traballo para homes, sería 2000 eurista. Bueno, pero nós, ni tanto. Non che vou quitar razón, non che vou quitar razón. Podemos argumentalo se me queres quitar, pero... No, pero bueno, eu é que participei, entonces tamén está complicado, non contaba derivar por aí, pero tamén está complicado. A xarda sale en todos os lados, Tamén está complicado o tema de ser un home e traballar nunha residencia. Que puta, meus pobres. Non me refiero a eso, sino que é complicado que estás... bueno, eu sentino, non? De que non podía facer isto, non podía facer aquelo, como que, bueno, porque había xente que non quería... Incluso homes, sí, maiores, incluso dentro das compañeiros... Bueno, non... Era a primeira vez, de feito foi unha proba que quixeron facer comigo, me ofreceron traballar en outra máis grande, de outra entidade totalmente diferente, pero bueno, había outro traballo con máis sueldo e ao fin e ao cabo, pois... A xarda move o mundo. Pois eso. E así, non hai vocación tan grande como para iso. Ves de Noia. Veño. Que pasa en Noia ahora? É Andorra galega, é Andorra española ou vai agora unha chea de influencers e xente de tema de redes, Merce, Champi, Rogelio, a outra chica que é mariscadora tamén. Que pasa en Noia coas redes? Que hai potentes, xente moi potente ademais, Eu é que, sinceramente, xente de Noia campana de pau. Eso é o que se Campana de pau? É un dito. Que significa? Porque nadie o sabe. Vale. Nadie Debe ser pola campanario que lle falta a iglesia. Nadie o sabe. Xente de Noia campana de pau é un dito. E eu o levo ao positivo. E é que Noia ten un montón de cousas boas. Moitas. Infinitas. Moitas. O Birbiricho como as centellas, porque eu medino... Como a puños. Como a puños. Eso sí que son como a puños, non os percebes, Dios mío. Noia ten percebes serán como outra cousa, pero non como a un puño. Ten cousas moi boas. Noia é maravilloso. A ver, son eu dali. Te quero decir. Certo. E os meus compañeiros que acabas de nombrar, algún deles cos que teño unha relación bonita e especial, eu non podo sentir máis que orgullo de que a xente de Noia acabe salindo en todas as pantallas canta Sasha. Sí. Porque total, quero decir, las caras de sempre aburren un pouco. Entonces é renovarse a morir, ¿no? Sí, pero me refiero a eso, que a ver, por metro cuadrado, por habitante, hai unha alta... Creo que somos 15.200. 15.200 debemos ser, ou unha cousa así. Sí, pero me refiero que, a ver, a xente... Parecenche poucos. No, pero me refiero que por habitante, que hai moita xente que se dedica a redes e que teñen un nivel aceptable, o sea, evidentemente todo o mundo se dedica ás redes de unha maneira ou outra, non? Pero que haxa tanto influencer, por chamar de alguma maneira, nun concello que tampouco é tan grande, pois, bueno... Está ben. Como para comentarlo aquí. Está moi ben, moi orgullosa dos meus compañeiros, desta persona e do noso concello. Eu xe chigo, teño moitos amigos, entre os que che nombrei e outros, e suelo ir á festa do Birbiricho, como a puños, e... Che se gusta, che, quedastes aí como Birbiricho? Sí, porque a verdad que eu non vou dicir nunca que é millor o de Noia que o do outro lado. Pero podes, porque é. Non o vou dicir, pero porque a calidad eu non son técnico para tes paladar. Para certificala, sí, pero tamén son do Grove e comín Birbiricho toda a vida e está moi bueno. Eu o que me gusta de Noia, da cofradía, é que o pequeno de Noia é o casi mediano de algún outros sitios, o sea, o nivel de exigencia. Xa non vou á calidad, sino de que o mínimo en Noia é un tamaño moi considerable e xa o grande xa é unha bestialidade, non? Entonces, eso é o que me gusta, que teñen un produto bo e se exigen que sea millor. Entonces, eso é unha moi boa característica. E bueno, pois xa chigo. A playa de Compostela, toda... Enorme. Como vivides eso de sempre? Vamos, que sodes antigamente era a playa de Compostela de Villagarcía, era a playa dos composteláns, porque iban todos en tren pa ali, e depois xa, pois con as outras comunicacións xa foron máis hacia Noia. Como se vive esa invasión compostelana?
A ver, Noia é un sitio turístico. Sí. Estaría feo decir Que non veña a xente. Aos de Compostela, Porque, sobre todo, non? No, a porque ver, realmente hai negocios que viven do turisteo e os turistas para min, eu falo por min, para min son ben recibidos todos os meses do ano. O sea, me gusta que Noia teña movimento, que teña xente, que veñan a deixar o carto ali e que o Concello prospere. E ao final, coño, ti tes unhas vacacións e te moves. E Noia, o casco histórico, é impresionante. Sí, as playas que sí. hai, non en Noia, porque vai por Dios, pero alrededores, as playas son preciosas. Sí. Entonces, o entendo, non me molesta o turisteo, non sinto unha invasión, me parece maravilloso que haxa Parece turistas. que como que ahora que se está, bueno, cos casos en Santiago e en outros lados, que ahora incluso queren poñer a tasa turística e todo isto, e parece como que ahora como que empezaran a estorbar. E o típico dos fotechinchos, vamos, que todos fixemos a broma algunha vez, non? Todos non. Todos non? Bueno, pois eu o primeiro. Eu o primeiro, e aparte dixo que os fodechinchos non son de Madrid. Hai fodechinchos gallegos, hai fodechinchos de Noia, hai fodechinchos do Grove. Este fin de semana pasado en Madrid e me trataron tan ben É que non e tiñan con por que tratarte tanto mal. amor e con tanto cariño que é o mismo que eu vou a dar a todos os que aquí veñan. Ok, Non ok. Vamos me a bajo poñer de embaixadora me bajo dese barco. do turismo de Galicia. Pois, canto se cobra? É polo carto, na mai. Lo siento. Saleume así, é de broma. Pero se ti queres non é broma. Bueno, pois... Nada, Audito, si queres falar, comentar algo, tema dos bolos, que vas ter ou... Non, estou presentando o meu primeiro monólogo en Tomiño aquí, hoxe en canto me vaya, é o primeiro, hoxe. Parei, vistes como te priorizo, que estaba eu enfocada en ir a traballar e parei aquí. Sí, aparte que eu agradezco porque nos habíamos visto unha vez fugazmente. Así, nin recordo. Sí, unha vez que parara eu alá no... que che dera a camiseta dos Sacho Selfie. É verdad! Que parara eu alá no... Non foi polo aire, non foi? Non me acordo como era o programa, supoño si era o que estaba. Sí, parara eu no estudio. xa te choveu. Ibas cun sacho, que turbio. Bueno, de feito chamas de Sacho, dixen. Sí, non, xolín. Pero non coincidimos. Como hilastes, No, a verdad que é un diseño de Rei Centolo que adaptaron para nós. Que maravilla, eu podo mandar un bico a Rei Centolo? A Rei Centolo lle quero mandar un bico, por favor. Esa xente de Rei Centolo son seres de auténtica luz que en toda a miña inactividade nas redes sociales non houbo un solo momento que se olvidaran de min, que non contaran comigo para algunha campaña, que non se acordaran de facer un regalo a miña filla, o fan de maneira altruista. E estou inmensamente agradecida con el collo o Sacho con máis cariño. Eso é xente de país, de feito o que che digo. Temos moi boa sintonía. Eles o logotipo é con dous sachos, eu pedinlle un micrófono e un sacho. Son maravillosos. E, bueno, a ver, dá justo a topar xente así no camiño. Non teño máis que decir gracias a esa xente. Sí. Constantemente. Pois nada, o que che decía, tes fechas agora para... Estamos en proceso. Este lunes estamos no Termómetro, pola mañán, que é un programa da Televisión de Galicia. O ves, non? Verás a TVG, non? Verala, pois encende. É o único que vexo, pero non vexo a tele. Bueno, alégrome. Pero si vexo a TVG. Alégrome. Igual que a radio. Sí, pois a radio tamén a ves, pois estou aí buscando día para ir pensando en ti tamén a laretar un pouquiño por aí con Pepe. Onte a noite me chamaron para o que está, non sei como se chamaba, estaba Isi, estaba outra compañeira, pero nada, unha charla... Sí, algo liviano, rápido. Unha charla así un pouco. Está ben, sí, a min gustame falar, eu vou falar a todos os lados, entonces, pois, pouco a pouco, xa irei eu poñendo de relax. Vamos a ver, ainda non empecéi o primeiro como para falar do segundo. Bueno, pois estamos deseosos ir a velo. Non sei, produción, hoxe que temos produción, que tempo levamos aí? 15 minutiños. 15 minutiños. Guau. Bueno, pois non che vou roubar moito máis tempo.
sí que repito as gracias porque No, igualmente. sei que tampouco temos tanta confianza e que viñades po que viñades. A caravana por ahora aínda non se move, aínda está no Jaliñeiro, Bueno, pero pouco a bueno, pouco. pretendemos ter ese espacio de conversa e bueno, fora de un pouco da rigidez e da tele e así un pouco en familia, hoxe non nos deu tempo ni a poñer o licor café, pero Eso, supoño que a ver, sabendo pa onde vas, agradezo porque igual chego ali e me Ainda resbala o estamos sin paladar. cenar. Sí. Ainda non cenei, despois me patino o paladar e non quixera eu quedar mal No, na primeira vez, pero non, eu tamén estou non moi creo. agradecida de que me falaras, de estar aquí, do recibimento, do chocolate que están a comer os de produción, porque a papatoria tamén nos gusta a todos. bueno, E- non o vedes, e- pero algo hai, sí. Ai, sí, Algo hai. e eso, e eu tamén che quero dar as gracias, Si claro. queres, poñemos No, non vos poñer pono, pero eu no, o meu azúcar ten que estar Por estable eso, por agora, eso. que salgo calienta que sales. Pois eso, que bueno, temos falado por redes, naquel momento pois pasaba por ali e tiñase a camisola aquela. Moitas gracias pola difusión. A verdad que nunca coincidimos en ningún evento, nin saquei Non. nunca un sacho selfie contigo, porque creo que aquel día nin o levaba. E No, bueno, eu creo que si o levabas, sí? porque eu teño ese No recuerdo. coche está sempre, Eu teño pero- ese recuerdo como de decir, acaba de sacar un sacho. Ou será que eu vin mal? Espero haber visto mal, porque na miña vida me recibiron como un sacho. No, O sea, a ver, o noso personaxe é pois un pouco entre animación de rúa e difusión para dar así... che costa diferenciar entre o personaje e a persona? É que é como se foran tres partes diferentes. Cun sueldo solo. Porque, claro, a ver, hai a persona pública Claro. que é a que está ahora mesmo aquí, hai o sacho selfie e hai o que é a persona do día a día. Ti, claro. Que anda... No, é que eu son todos. Pero mézclalos. Costache diferencialos? Sintes sí. que a xente busca a túa persona ou o teu personaje? É que, a ver, falaba onte Son con Isi. putada, Falaba onte con Isi. Ti cando vas, e vaiche pasar ahora, vas a estar nun escenario, vas a estar aí como intocable, como admirada, pero eu estou a ras de chan. E É eu, que ti estás na túa zona de confort. claro, desde que empezas o evento hasta que acaba, eu estou no medio da xente. Entonces eu non necesito, eu son sempre igual. Non se fan unha idea de como ti eres desde lonxe e despois os decepcionas. Eu xa os decepcionas do principio. Claro, ese é o meu problema, é ese, que a mí me idealizan e despois leva de la pasada. Pero bueno, hai que ir. Pero Mira, é e ti te ves complicado. capaz de subirte a un escenario e ponerte a falar? Sí, me te ves capaz? gustaría. Pois Tendría ánimo. que, de feito, fixéramos había como un taller de monólogos en Santiago, un sitio así como un cine moi pequeniño, e Manuel, como se chama? Que é de Pontedeume, que é moi amigo que estuveran no programa con Mamatopa, cando no programa das Ai, xa obras. sei. Non Que é carpinteiro, sí, el. xa sei que E andís. sale moito na tele tamén. Sí, sei que andís. Bueno, pois Manuel estrenábase e despois podíamos ir os espontáneos. E eu metíme de espontáneo. A verdad, non estaba nada preparado, nin me saleu, Claro. pero digamos que o que me sirveu era para decir si podo. O sea, hai que traballalo, hai que preparalo, porque ti fas un rejo e non che sale dereito e están todos os veciños mirando a línea do rejo. E é difícil facer comedia, é difícil facer humor, é difícil facer reír e ao final eu creo que o que funciona é un pouco ser un. Sí. Non hai máis volta, o sea, non se pode pretender vender unha persona que non eres, porque despois costa un montón estar todo o rato aí. É que, E tes que baixar dúas marchas. Eu por eso che decía, e a min non me resulta difícil, porque é o que eu fago, simplemente que pois no traballo eu levo a recollida de vidrio en Galicia, eu son o responsable do servicio de recollida de vidrio, e eu no traballo son moi serio, moi metódico, moi tal. Pero a súa vez,
sigo aproveitando a mínima para botar unha broma. No, Que claro, pasa? claro. Que hai certa xente coa que non me presta. Claro, ou que non acollen, ou que non teñen humor, ou non teñen o teu non me humor. presta xa. A min hai xente que xa me... A enerxía da persona E non xa me che presta. dá, xa. Entonces aí é como que me sinto máis falso que nas outras dúas. Aí é Bueno, onde menos a gusto Eu me é que sinto. creo que a persona che caia ben ou che caia mal, ti tens que saber resolver e ser igual con toda a xente. Eu creo ou pretendo que a min nunca se me note cando fago unha entrevista con unha persona que se me cae mal ou que se me cae ben. Eso Eu sí, pero pretendo que non se na me túa note. vida privada eu non teño por que disimular No, nada. te mando a la mierda. Claro. Entonces Pero isto non é a vida privada, quero dicir, Eu aí é cando menos ao meu gusto me sinto, porque eu non son tanto de mandar a mierda, eu son de máis de rir, de borrollo, de Xa. tal. Entonces é como, sabes, como que xa vas de mala leche xa pola mañá. E ti, eu podo preguntar tamén, non? E ti monetizas con estas cousas que Eu fas? monetizo normalmente os eventos. O É a sea, única non poderías vivir das redes sociais como Non tal. vivo, no, de feito, o que nós monetizamos de Turbegal, o reinvertimos en Turbegal. Claro, entendo. Entendes? O que conseguimos Sí, é estou entendendo. que o que facemos non teñemos que poñelo do noso bolsillo, porque ao principio É unha viaxes, inversión, esto, sí. tal. Entonces, ao final, o resultado de cuentas é cero, perfecto. Que sobra? Pois empezamos a forrar e a invertir. Pero, porque claro, a ver, eu teño moitas roupas, eu mellor teño 5.000 euros en traxes, zocos e sombreiros e chalecos e... A Vinted le gusta isto. Bueno, o tema é que eu aposto pola artesanía de Galicia, aposto polos oficios de Galicia e eu sempre levo algo de Galicia e neso, non? Quero desmitificar un pouco o de a Galicia rural como a Galicia atrasada, Sí. por eso un pouco do sacho selfie, non? Que é unha ferramenta do campo de toda a vida, pois modernizada pois co teléfono e coa wifi, como lle digo eu. Como lle das ao botón? Vai por wifi, vai por Wi-Fi, Bluetooth e todo. Entonces, bueno, pois un pouco ese término, non é o que nós queremos facer. Que nos gustaría o mellor poder deixar outras cousas e dedicarnos a isto, pois sí. Pero eu síntome moi satisfeito de poder crear cousas como esta e eu sempre digo a xente, eu creo, non sei se a xente o cree, pero é certo, de que eu creei isto para poder ter charlas con xente que me apetece, como é hoxe neste caso, non? Moi De agradecida. decir, estás no meu espacio, un espacio pois que máis ou menos nos identifica, que eu chamolle a isto un furancho. E é un espacio onde vimos a estar cómodos, vimos sin presión ninguna, sin reglas, sin normas, un pouco simplemente charlar entre nós. A cámara está aí porque está aí, pero non... E estou no meu lado malo, tamén te lo digo. Pois avisaras. Non pasa nada, avisaras. Eu que me sentei aquí a primeira vez Xa. e Sigue. ¿Cuánto tiempo llevamos, producción? 23 minutos. Ai, 23 23 minutos. Espera, ahora temos Non que nos esperar un máis, despedimos porque de que acabe en impar, no. Non nos despedimos de Instagram, pero es igual. Ahora estamos en YouTube xa. Hostia, aquí, ni Aquí. anuncios ni nada, estamos Pim, en pam. nuestro prime. De repente Y- TikTok pasou por aí. Na TikTok non Non usamos. traballas TikTok, non jodas. É o meu punto fuerte. Sei non, pero non lle acabo de atopar. Non mirastes Non lle din ben. a tecla, non lle din a mirastes tecla. ben. Un día que teña máis tempo. Pois debe ser, mira que eu son bailón, Hasta me presentei a bailamos de todo. Sí. Sí, e ao rei da comedia. Pois tamén hai ali un bailamos que é de Noia. Ah. Así somos, estamos en todos E os lados. dous do Grove, en Recanteiros, en bailamos, en todo. Pero do Grove... E temos unha cantadora en Noia A ver. que se chama Chiña, Chiña, un saludo. que é maravillosa. Non tiña por que E non selo. tamén é de Noia. E tamén é de Noia. Daste conta, as mellores Viste, as grandes cousas pasan ali en ese nuestro pueblo, Non é por joder. Temos de feito, temos a miña filla maior, temos unha sentencia posta, porque unha vez fomos a Noia, era pequeniña, picoulle unha avispa nun pé, Algo lle faría. no dedo gordo, o sea, no dedo pequeniño do pé, que tamén hai que apuntar,
y no quiero venir más a noche en mi puta vida. Y era moi pequeniña. Dixe, pois ao final vas te casar con de noia, me ca... Foi, sí, casamos con de noia. É que temos unos aí que sei eu, verdad? Ao final, así. ainda non pasou, pero eu creo que a de... Bueno. Ten unha sentencia aí. Bueno, pois, algún moi ben. tema que che gustara, sentiches a gusto? Sentime a gusto, sí, sentime a gusto, estou ben, estou cómodo, eu falo moito, Eu porque teño tampouco. presa, senón xa traía o pijama. Pero podes volver nunha segunda opción, Sí, como, adrede. como para volver cando che cadre por aquí ou cando coincidamos en algún lado. Ou porque cando ti mova a caravana e xa por veñas eso, vindo. porque repito que algún lado algunha vez se moverá. Ojalá. E che deseo eso. E o que che digo, que podemos facer unha valoración do camiño que empezas hoxe e que che deseo moitos éxitos Moitas gracias. e que me digas nesa segunda vez, oi, caralludo, A ver. Caralludo, déchesme aí, empuxáchesme, me ca... Non teño eu tanta expectativa. Eu vou ca intención Mira. de charlar, unha charla con esta humilde amiga. Eino de ver, pero... E Dios dirá, no de ver, pois está mal, porque che Por queda qué? 15 minutos e tiñas que ir e pagar a Ahora, reserva. hoxe. Vas a estar ali? Sí. Así me non vou gusta. cenado, pero... Vas cenado? No, que non vou a ir coa cena. No, xa lle dixen que ou estaba con Toñito ou estaba contigo, que non podía estar a todo. Pois comigo, carallo, Toñito. A ver, caesme moi ben, pero hai prioridades. Claro, pero se non hubieras vido gravar, estaría vendo a Toñito e cando acabara Toñito, íbate a ver a ti. Claro. Entonces A todo non se pode estar. ahora estamos Bueno. aquí, cando eu chegarei para o espectáculo, xa lle dixen que me cobraran Pois o ali que nos vemos. tuveran que cobrar, que non era polo tema do carto, pero xa non nos dá tempo a ir á cena, non? Pero... Ali nos vemos a ver as túas críticas, espero que seas benevolente. E poñas, Dios mío, que simpática é, non iba a ser solo guapa. Porque como seas crítico, te voy a meter unha caña que te vas a cagar, Eu prefiero, O mira, sea, sabes isto de... pensa o ben. Si non tes algo bo que decir, millón tate calado. Pois ahora como che vexa calado, bloqueoche. Pensa o ben, ti, eu solo aí o deixo, vale? Ti pensa o ben. Non Eu estamos de ti saldría dali, coaccionados, no para nada. Todos os que vaiades Nadie ao está poleiro... sendo obligado a poñer unha reseña positiva de mi persona. Nada, Nadie está Nadie. sendo... Eu teño un sacho, ela non sei o que ten, pero cuidado. Caramba. Familia de luto, Ajá. Que son de Noia, campana de pau. Había cuscús ali, pregunta. Hei de investigar a ver de onde ven eso. Eu non sei, será porque falta o campanario E na quen sabe, eu iglesia. roubaría o algendo Grove. Non Grove se pode sabe. ser. No, Do de Grove Noia, de podes Noia. esperar calquer De cousa. Noia tamén hai, De Noia tamén. hai bo espectáculo ali, hai. Bueno, pois nada, esta muller ten que marchar. Sí. Farémolo outro día con máis calma. Moitas gracias e... Xa cho dixen. Fai un corazón canda min que sempre queda moi ben. Así? Non Este son que moito sea ao final, destas. non metas o despois. Non, así. Ou así, ou... Si, este tamén se fai moito. Ala, adeus. Chao. Buenos días. No. Ala, buenas noches. Chao. Chao, hasta logo, pues non se sabe Chao. cando votaremos isto. Claro, non me informas, joder, antes hai que falar.